Hoxe estamos con Francisco Castro, licenciado en Filosofía pola Universidade de Santiago, escritor, editor e actual director da Editorial Galaxia. Foi presidente da Asociación Galega do Libro Infantil e Xuvenil dende 2010 ata 2015. Ten publicados libros para público infantil e xuvenil. Algúns títulos son Desatas 10, Un bosque cheo de fallas, Spam ou o último, Amor é unha palabra como outra calquera. Bos días. Para comenzar, os nosos parabéns polo seu recente nomeamento como director dunha editorial tan emblemática para o galeguismo. Que se sente ao verse como cabeza visible de Galaxia? Bueno, pues moitas grazas polos parabéns e eu sempre digo que o que se sinten son tres cousas. En primeiro lugar, unha enorme alegría, porque é unha honra moi grande dirixir unha editorial tan importante como a Editorial Galaxia, non? Por outra banda, pois unha gran responsabilidade, porque, aínda que a Editorial Galaxia é unha empresa, ten esa forma xurídica, a Editorial Galaxia S.A., é moito máis que iso, non? É unha institución, é unha das columnas vertebrais sen as cales é imposible entender nada do que significa Galicia, e logo, pois, o que se sinte é unha enorme responsabilidade tamén coa historia que ten a editorial e cos compañeiros, non? Este é un equipo moi amplo de 16 persoas que todos os días sentamos pola porta intentando dar o mellor de nós, entón, ser un pouco o capitán que ten que dirixir todo iso, pois, implica un gran sentido de responsabilidade. Para vostede, que funcións debe cumprir a Editorial Galaxia nunha sociedade como a nosa, cunha lingua minorizada como é a galega? Vale, pois o primeiro que vou facer é unha apreciación sobre a pregunta, non? Porque non existen linguas minoritarias, non? Senón linguas minorizadas, linguas como non hai países pobres, senón que son países empobrecidos. Entón, eu creo que parte da resposta xa entendemos por aí. As funcións que ten que cumprir Galaxia levan 67 anos sendo moi claras, non? Cando o 25 de xullo de 1950 nos baixos do Hotel Compostela se celebra a primeira asamblea fundacional da editorial, aí márcanse as liñas de traballo que eu como director manteño adaptadas ao século XXI, pero mantémolo, non? En efecto, unha das primeiras é servir a causa da lingua galega. E máxime nestes tempos de globalización, non? A forza do inglés, a forza do español, a forza en xeral uniformizadora que ten a globalización, fai que os que estamos minorizados, que non somos minoritarios, sino que nos minorizan, os que non hai que se seamos pequenos, sino que hai intereses en que parezamos pequenos, teñamos que pelexar moito máis por sacar a cabeciña e porque se nos vexa, non? Entón, esa é unha dos obxectivos irrenunciables dende o principio. Logo, a defensa sen dúbidas ni fisuras de ninguna clase da cultura galega, non? Todas as culturas son importantes, todas as culturas son fermosas, todas as culturas deben ser defendidas, pero a nosa é a cultura galega. Igual que entendemos que os ingleses defenden a cultura británica ou os franceses a súa cultura, pois os galegos e as galegas temos a obriga de defender tamén a cultura nosa, non? E logo un terceiro obxectivo que é adaptarnos ao século XXI. O mundo da edición ten cambiado moitísimo nos últimos 5 anos e o que vai cambiar, non? E aí a Editorial Galaxia pois ten dúas actitudes, unha que é a errónea, que é a actitude melancólica, que é seguir pensando que nos gustaría que as cousas fosen como eran antes, ou unha actitude valente, pois que é adaptarnos. Adaptarnos quere decir estar no digital, adaptarnos quere decir estar nas redes sociais, adaptarnos quere decir apostar por novos vehículos editoriais para que as máis novas e os máis novos sintades interese polo que facemos tamén en galego. Bueno, esos son un poquinho os obxectivos. Carlos Casares é o escritor ao que este ano se lle dedican as letras galegas. Foi director da editorial dende o ano 1975 ata a súa morte en 2002. Sucedeuno Víctor Freixanes. E agora, vostede, que cambios experimentou a editorial dende 2002 ata que chega vostede, e en liñas xerais, que cambios experimentará a partir de agora? Bueno, pues un poquinho xa quedaba respondida, non? Na anterior cuestión. Cando Carlos Casares morre, pois o mundo aínda é analóxico. E hoxe é analóxico e digital ao mesmo tempo, non? E vai ser analóxico digital durante décadas e décadas, non? Porque continuamente se me pregunta iso de cando morre o libro en papel e non parece que sexe algo que vaya a suceder, pero en décadas e décadas probablemente nunca sucederá, non?
Os cambios dende a época de Carlos Casares á época actual, coa dirección xeral polo medio da época de Víctor Freixanes, pois son moi grandes. En primeiro lugar, eso que comentei do analóxico e do digital. Por outra banda, algo que é moi positivo é que na época de Carlos Casares probablemente boa parte das lectoras e dos lectores de galego erano moito por militancia, non? Por querer apoiar a causa do galego. E eu creo que eso non é bo. Eu creo que nós temos que intentar seducir a cantas máis lectoras e lectores mellor, independentemente de que teñan ningunha clase de filiación política ou ningunha clase de amor pola cultura, non? É dicir, eu leo moitísima literatura española, como non pode ser de outra maneira, vivindo onde vivimos, e eu son unha persoa que se move claramente no mundo do galeguismo tamén a nivel político, non? Pero sedúcenche tales escritores ou tales tramas ou o que sexa, non? Como vexo o cine estadounidense e non é que me guste Donald Trump precisamente moito, non? Ese xa é un cambio moi importante. Despois, hai algo que a día de hoxe está perfectamente instaurado no que é, digamos, os procedementos dentro desta casa que para min é crucial, e é, así como Carlos Casares se decata de que é importante crear unha literatura infantil e crea a colección Árbore e empezan aí a publicar Elena Villar Janeiro, Antonio García Teijeiro, todos os que agora son grandes clásicos contemporáneos, para min esa preocupación é a mesma pero elevada a enésima potencia, non? Por eso seguimos dando tanta importancia a coleccións como son Árbore, pretender que os nenos e as nenas desde moi pequerrechiños canten en lingua galega, non? Para nós isto é absolutamente crucial. Líneas de traballo novas, bueno, pois acabamos de lanzar o premio Illa Nova, que lanzamos os 7 días de eu ser director xeral. É dicir, é toda unha declaración de intencións, non? A Editorial Galaxia é a editorial dos clásicos, Blanco Amor, Otero Pedrallo, Vicente Risco, etc., etc., e tamén os clásicos contemporáneos, non? Pois todos os Antón Ribeiro Coello, Anxo Sumaima, López Silva, modestamente un mesmos que estamos xa nos 50 anos, non? Que eu acabo de cumprir, pero cando eu levo unha semana nesta casa lanzamos o premio Illa Nova para escritoras e escritores menores de 35 anos. Eu quero que esta casa sexa tamén unha ventá aberta nunha punta, unha ventá aberta na outra punta e que corra un aire de renovación absoluta, non? Por iso quero en pouco tempo que saquemos ao mesmo tempo os libros en papel e en formato e-book, non? Por iso impulso tanto todo o que é o mundo digital, redes sociais, eso que empezaba timidamente unha serie de anos, neste momento estratégico e traballamos moito por aí. Vostede ten dito en algunha ocasión que coñeceu a Carlos Casares. Como o coñeceu? Por desgraza, moi pouco, non? Aquí na casa temos compañeros como Xosé Soutullo, que foron amigos íntimos. Acabamos de publicar ahora a biografía que escribiu Enrique Monteagudo, tamén moi vencellado a Editorial Galaxia e codirector da revista Grial. Eu, a primeira vez que vin a Carlos Casares, bueno, eu era lector de Carlos Casares, recórdome con 18 anos na Feira do Libro de Santiago, mercando Os Mortos daquel verán, de Carlos Casares, que acaba de sair, ir correndo a casa a ler aquela novela, que é a que a mí máis me gusta de toda a súa produción. Foi sempre, ao principio era un contacto de espectador, eu ia ás conferencias, ia ás mesas redondas onde falaba Carlos Casares. Eu era un aprendiz de escritor, un melenón enorme que eu tiña, intentando aprender algo do que dicía Carlos Casares. Físicamente entrei en contacto con él no ano 1999. Eu dirixía un ciclo de conferencias para o que naquel momento era a Caixa de Aforros de Vigo e Ourense, non era ni sequera Caixa Nova, e encomendáronme a min, que xa empezaba a publicar e gañar algún premiño literario, encomendáronme a min que dirixira un ciclo de conferencias que mesturaba autores e autoras que estábamos empezando con xente consagrada. E para inaugurar aquel ciclo, que durou 2 anos, pedinlle a Carlos Casares que fose o primeiro conferenciante, el e Xurxo Souto, non? O cantante que en aquel momento era o cantante dos Diplomáticos de Monte Alto e que tamén empezaba a publicar algo. Pois ali sentámonos Xurxo Souto, Carlos Casares e eu. E o máis interesante daquel día non foi tanto
a conferencia, que foi moi interesante, como non podía ser de outra maneira, con aqueles dous monstruos que compartían mesa comigo, fun o máis soso con diferencia, senón que logo fomos cear a Caixa, aínda non viñeran os directivos a levarse todos os cartos, e a Caixa tivo o detalle de convidarnos a cear os tres, e a cea foi un gran monólogo de Carlos Casares, que simplemente falou, contou historias, algo que por outra banda nos alegrou moito o resto, porque non se sabían as gambas, uns langostinos, e polo tanto papámonos nós, e el non, porque ele estaba moi ocupado en falar. De toda a obra de Carlos, cal salientaría vostede e por qué? A ver, se tivese que salientar unha obra, probablemente salientaría a que antes citei, pero por un motivo totalmente persoal, Os mortos daquel verán, non? Porque esa novela, que é unha novela que ademais non ten moito que ver con todo o que formalmente é a obra de Carlos Casares, non? É unha obra máis experimental. Esa novela eu mercoa no momento en que xa teño claro que eu vou ser escritor. É no momento en que eu tomo a decisión, e isto sabe moita xente, de non dedicarme á música, que era a miña primeira gran vocación, e o que de verdade moitas veces me gustaría facer, non? Estar nun escenario tocando, e eu decido que vou ser escritor. E naquel momento que eu estou rematando os meus estudos universitarios e tal, e cando sale esta novela recordo o impacto, non? Enorme que me produciu, porque era unha historia 1000 veces contada, e que seguimos contando, e eu mesmo escribín sobre a guerra civil e sobre a represión, etcétera, etcétera. Pero sendo unha historia 1000 veces contada, a genialidade dun escritor ou dunha escritora é volver a contar a mesma historia de sempre, pero contada de outra maneira. E iso que eu vin ali e quedei absolutamente fascinado. Non é a súa maior obra, din os que coñecen en profundidade e estudaron moi en serio a obra de Carlos Casares, pero se eu teño que salvar unha, salvo esa, pero por un motivo meramente biográfico. Podenos adiantar que proxectos ten Galaxia para conmemorar o ano Casares? Bueno, pois no momento en que gravamos esta conversa estamos xa en marzo e algunhas cousas xa pasaron, non? Pois, por exemplo, cambiamos a cara aos Toribios. Toribio foi este personaxe que el creou porque estaba moi convencido de que había que crear lectoras e lectores dende moi pequerrechos, e entón pois escribe 5 libros ilustrados por Penélope Ares, que teñan un formato cadradiño, moi pequeno, pois ora levámoslo a formato álbum, mantendo as ilustracións, pero fixémoslle un aspecto moito máis moderno, non? Estamos volvendo a editar a obra de Carlos Casares, acaba de saír, está chegando ás librerías a biografía que escribiu Enrique Monteagudo, que sempre chama atención sobre o mesmo, non? Non só é o biógrafo de Carlos Casares, foi un amigo, e entón ledes o libro, ledes a biografía, e o equilibrio delicioso que el mantén entre o rigor do biógrafo e o amigo que o quería, fai que se lea maravillosamente ben da primeira páxina á última, non? Imos tamén a reactualizar textos case inéditos de Carlos Casares. Carlos Casares foi un home que publicou en moitos sitios, e polo tanto a súa obra está espallada por moitos lugares, non? Por exemplo, imos publicar agora, pero antes do mes de maio, antes do Día das Letras, un libro en tapadura, ademais con fotos, é dicir, vai ser unha pequena xoia en coedición co Consorcio de Santiago, 2 textos que Carlos escribiu sobre Santiago, que estaban na revista de Iberia, de liñas aéreas, non? Pois, en algún momento a él lle pediron isto, ese texto acabamos de recuperar. Esta fin de semana pasada, na última fin de semana, por tanto, de febreiro, primeira de marzo, chegamos a un acordo co Concello de Vigo para imprimir 8.000 copias dun texto case inédito tamén de Carlos Casares sobre Vigo, que publicou nunha revista universitaria, tivo unha difusión moi pequerrechiña. Bueno, eso facemos unha gran edición e lle vamos a colocar na man a 8.000 escolares da cidade de Vigo, non? Unha campaña moi importante, unha campaña que facemos con Ubu Teatro, unha compañía profesional de teatro galego, que prepararon unha montaxe espectacular, mesturando narración oral, dramaturxia e tamén monicreques alrededor da Galiña Azul.
pois tamén estamos a piques de empezar a rular por todo o país. Aquí queremos chegar a 14.000, mínimo 14.000 escolares, non? Entón, bueno, son moitas accións, como dixen, eu creo que na primeira entrevista como director xeral, cando me preguntaron sobre isto, o objetivo este ano é colocar diante da sociedade galega a Carlos Casares na dimensión de xigante que a súa obra ten. Xa para rematar, como definiría vostede a Carlos Casares? Pois como un dos títulos que están presentes na biografía de Enrique Monteagudo, un contador de historias. Creo que aí está todo. Él era un contador de historias, era alguén que estaba fabulando todo o tempo. Cada un dos seus artigos na Voz de Galicia era unha pequena fábula. Entón, se hai que buscarle unha definición, diría que é un contador de historias. E logo a nivel persoal, acordándome daquela cea, un home extremadamente divertido, porque rimos moitísimo. Chegamos a unha hora moi impropia para un día de semana, eu daquela era profe e fun absolutamente dormido a dar clase, pero coa sensación de ter vivido unha noite absolutamente inesquecible. Moitas grazas polo seu tempo e por responder as nosas preguntas. Un placer.